Bueno, os resultados negativos sempre fan mella no equipo, non? As primeiras horas, os primeiros días da semana sempre son máis complicados, cando hai varias derrotas consecutivas, pois todavía máis, bueno, pero nós incidimos moito en que, bueno, que isto é unha carreira longa, que agora é certo que non empezamos ben, que non empezamos como queríamos, e que temos que cambiala canto antes, non? Ese é un pouco o noso punto de vista deste momento. E as derrotas, por suposto, que afectannos a todos, pero tamén é parte do deporte, hai que sobreporse a todo isto porque eso tamén nos vai a facer máis fortes. Te fijas diferentes objetivos, non? Uno mental, de confianza en el futbolista, de confianza en lo que estamos haciendo, pero también siendo autocríticos con los errores que estamos cometiendo y que nos están costando caro, ¿no? Entonces, bueno, por un lado hay que ser, creo que muy claro con el futbolista o con el equipo en general en aquello que crees que no te está gustando, pero también reforzar lo que hacemos bien, insistir en lo que hacemos bien, sin, bueno, pues que esa pérdida de confianza no se refleje en que lo que haces bien dejes de hacerlo, ¿no? Se trata de mejorar lo malo y seguir potenciando lo bueno. Creo que o equipo ten a sensación de que leva menos puntos do que merecería, sin exagerar tampouco na cantidad de puntos, non? Pero bueno, que 2-3 puntos máis podía levar tranquilamente, pero tamén están convencidos de que necesitan cambiar esta dinámica, non? Nós en eso, como cuerpo técnico, estamos centrados en fortalecer a confianza do grupo, en que, bueno, que é un momento que temos que salir deles xuntos, co que queremos facer, traballar máis concentrados, pero tamén liberar un pouco, non, desa presión e desa carga do equipo, porque é certo que é un mal inicio, pero é un inicio, non? Aquí queda moito aínda por mallar, como se suele decir, así que queremos cambiarlo canto antes, bueno, como corpo técnico, pois un pouco encima dos futbolistas, non? Pero encima tamén para amosarlle confianza, porque eu confío plenamente en este plantel. A situación é complicada, non? É un inicio con poucos puntos, repito, con eses goles encaixados. Non creo que con unha sensación de debilidade do equipo, sino todo o contrario, creo que compite en todos os partidos, que sempre ten as súas opcións, pero un equipo que nos están castigando a veces nas primeiras opcións do rival, nos están castigando ahora no final casi dos partidos, ou nos segundos tempos, cando xa está avanzado o partido, e que todo, bueno, se volve un pouco unha bola que é difícil de parar, pero tamén temos moi claro que estamos en todos os partidos, que sempre temos as nosas opcións, que competimos de ti a ti, que temos que mellorar e que temos que dar, se cabe, un pouco máis, e que, bueno, dentro dese pouco máis, pois hai moitos aspectos, non? O psicolóxico, o aspecto táctico, o aspecto físico, o aspecto, bueno, de grupo, de como compites. Bueno, son moitas pequenas cousas que tocamos todas as semanas para, bueno, ser capaces de chegar ao domingo e romper esta dinámica. Es moi importante en este sentido darle el valor que tiene a lo grupal, ¿no? A que tenemos que, más que nunca, ser un equipo, trabajar más duro si cabe, más concentrado si cabe, ser muy realistas con la situación y reforzar, ¿no? que el equipo tiene mucho más poderío, que tiene mucho más argumentos para ganar partidos. Bueno, y el momento de hacerlo y la persona indicada creo que soy yo, ¿no? Probablemente donde haya ahora más dudas sobre el equipo, el que tiene que reforzar lo que queremos hacer soy yo. No, aquí de momento todos, cando están na convocatoria, que están disponibles, non levo nunca ningún futbolista que este lesionado ou que teña molestias, e Dieguito non xoga, é cuestión técnica nada máis. Bueno, é un momento máis difícil desde que son adestrador, é dicir, nunca viví unha situación como esta, de 4 derrotas de 7 partidos, bueno, encaixando gol nos 7 partidos, bueno, con un equipo que en principio, bueno, pues a seguridad que nos daba de que iba a rendir ben no inicio de Liga, pues ahora mismo está todo un pouco baixo sospeita, non? Vamos a decir así. Entonces é un momento complicado, pero que hai que gestionar ben, é unha nova experiencia dentro de ser adestrador, pois intentar salir dunha situación como a que está vivindo o equipo, que non é dramática, pero que é preocupante.
Bueno, creo que o fútbol é unha cousa global, non? Hai moitos pequenos detalles que poden facer que os partidos tan igualados se inclinen para un lado ou para outro, non? Creo que hai moito de aspectos tácticos, tamén hai algo de aspectos mentales ahora mismo como grupo e a nivel individual. Por eso digo que só nos queda reforzarnos como equipo, mostrar confianza. Repito que eu son o máximo responsable desta plantilla e para min pois teñen unha predisposición ao traballo espectacular e sei perfectamente que van a ir o domingo a competir outra vez a morte para cambiar isto, seguro. Creo que temos que ser máis fortes psicolóxicamente cando recibimos un golpe, pois porque un gol en contra. Creo que temos argumentos suficientes, lo demostramos, non? En 2 partidos en inferioridade numérica perdendo para chegar a empatalos, ser máis descarados a veces tamén cando temos que atacar para desequilibrar tamén os rivales por talento individual que o temos. Temos que saber xuntarnos en momentos complicados dentro do campo. Bueno, eses aspectos xerais que os resultados un pouco che van minando, pero que hai que recuperar, saber que cada partido tes moitas opcións de poder gañalo, non podes ir de víctima a ningún lado, ni nos gusta ese papel, aínda que ahora estemos como decíamos antes, nun momento complicado. Bueno, ahora mismo me está preocupando lo de encajar, ¿no? Porque es cierto que los 2 últimos partidos en casa los hemos perdido por 0-1. Tiene las 2 lecturas de que no hiciste gol en casa, pero me preocupa que hayamos encajado en las 7 jornadas, sobre todo porque salvo el Rayo Cantabria esta última jornada, que después del gol sí nos hizo muchas situaciones para poder volver a hacer gol. En general no estamos sufriendo en muchísimas ocasiones, pero está claro que la eficacia del rival y que nosotros, pues en algún error puntual más grave de lo normal nos está costando encajar, y ahora me preocupa eso. En algunos casos sí se deu, non? Creo que ese mazazo, pois eso, cando xa vai mitad do segundo tempo avanzado, o mellor pois non te estás sentindo inferior, sino todo o contrario, te estás sentindo polo menos igual que o teu rival, pero ti sempre acusas o primeiro golpe, pois é difícil, non? E aí cando se necesita moitas veces carácter, se necesitan tamén solucións tácticas, se necesitan lucidez en eses momentos para saber que temos argumentos para empatar calquer partido ou darlle a volta a calquer partido, non? Hasta ahora non está pasando, insistimos moito en esa autoconfianza propia no grupo e no que facemos, e hai que seguir, non queda outro camiño. Temos 8 goles a favor, non? Que en 7 xornadas, non son números espectaculares, pero hai moitos equipos con menos goles a favor que están mellor clasificados que nós, non? En cambio, sí que temos 10 en contra, que son moitos goles para 7 xornadas, e ademais non é que sea que teñas unha goleada un día que che metan 5 goles, non? Senón que é un goteo de todas as xornadas, e iso sí que é o preocupante, non? Entonces, pois están xuntando as dúas cousas, aínda que creo que por os goles a favor non deberíamos ter problema para ter sumados, non sei, 3, 4 ou 5 puntos máis, non? Pero agora non se está dando porque estamos encaixando máis, e por aí é por onde creo que nos ten que preocupar de inicio máis o aspecto defensivo. Non creo que sea cuestión de un 9 en concreto, dunha posición en concreto, non? Somos un equipo pensado para que moitos futbolistas fagan goles, non un ou dous, unha cantidad moi grande, sino que se repartan, non? Temos futbolistas con gol como Adrián, como Remeseiro, como Garrido, como Ander, como Charlie, que é o que máis está facendo, como Dieguito, que poden facer goles, non? Entonces, non é cuestión de un, isto como eu entendo o fútbol é cuestión de grupo, cuestión de equipo. Se despois hai un futbolista máis eficaz ou que resolve menos situacións de forma positiva, pois perfecto, pero non creo que vai haber un futbolista aquí que nos faga 15 goles ou 20 goles e nos solucione a temporada, non vai a ser o caso, así que traballamos para que sexan moitos futbolistas os que teñan posibilidade de facer gol, non? Bueno, a ver, non tanto para agitar el árbol, non? Yo creo que utilizar otro sistema, otro momento te puede dar cierta confianza en algunas posiciones, en algo a lo mejor puntual en lo que estamos sufriendo, y siempre se plantea, ¿no?, el que puedas cambiar de dibujo, que los futbolistas estén un poquito más cómodos con lo que hacen y que rindan mejor, ¿no? A veces solo el cambiar un poquito pues el posicionamiento, la posición de algunos futbolistas o el posicionamiento general del equipo te puede ayudar a que haya mayor confianza en lo que haces.
Sí, porque creo que esa figura de 9 goleador ou moi goleador non suele ser fichaxe de clubes como o noso, non? Si un perfil un pouco, pois eso, máis baixo en canto a que non faga un número espectacular, pero que haxa varios futbolistas que o fan. Ademais, a mí tamén parece que eso non crea dependencia de que ese futbolista este ou non este ben ou teña unha lesión. Aquí nos encargamos ou intentamos que todos colaboren a nivel defensivo, cando apretamos moi alto, todo o equipo, a xente de arriba participa, e tamén queremos que todo o mundo participe nesa finalización, non? Que cheguen cantos máis futbolistas millor a zonas de remate e que todos aporten. Ahora estamos buscando as ferramentas de todo tipo, pero sobre todo as tácticas e as do xogo en sí, para que nos axudan a sentirnos máis protegidos e a ver se somos capaces, que eu creo que sí, de mellorar no aspecto defensivo, non? Como o fútbol é todo un global, cando non ganas parece que estás peor tácticamente, parece que estás peor físicamente, parece que todos somos moi malos, pero creo que este é o momento de reivindicar o traballo que facemos, como traballamos, e que se ten que dar, somos conscientes de que isto solo se reflexa ou solo se valora de verdad cando ganas, non? Así que, como temos moi asumido, eu primeiro, pois hai que pensar en ganar. Sí, bueno, nos levamos toda a semana traballando moito aspectos defensivos, non? Non só ca línea de 4, sino tamén cos medios centros e co resto do equipo. Sabemos que o Marino é un equipo que chega moi ben á línea de fondo, que traballa moi ben eses pasillos interiores, que é capaz de sacar moito centro lateral, un equipo con futbolistas de bo pé, futbolistas tamén con experiencia na categoría, é un rival que sabemos que no seu campo é duro. Ano pasado ali sufrimos moitísimo en inferioridade durante unha hora. Bueno, xa conocemos, xa nos empezamos a conocer tamén con experiencias previas aos nosos rivales, así que por aí non creo que nos vayan a sorprender. Sabemos que é un campo duro. Creo que reforzan que baixou un pouco a media de edad, que hai futbolistas máis novos de bo ritmo, de bo físico, con unha boa mezcla cos que xa leva moitos anos ali, non? Trabancos, Guallá, Lora, futbolistas de trayectoria, Julio Delgado, que levan tempo ali e que lle dan esa personalidade propia que xa ten o equipo. Con as incorporacións me dá a sensación de que rejuvenecer un poquinho a plantilla, buscar un poquinho máis de pernas, de bo físico, de bo ritmo, esa mezcla que os leve de momento a empezar moito mellor do que empezaron o ano pasado, non? Sí, é un aspecto que temos que ter en conta, non? É un campo Miramar que se pon blando cando hai auga, levamos unha semana aquí polo menos de bastante chuvia. Pode modificar en algo o plan de partido, non o vamos a saber hasta chegar ali o domingo, ver como ven a fin de semana e ver como está o terreo de xogo, pero fundamentalmente pode mudar porque nós necesitamos mudar algunhas cousas, non? Pero, creo que temos que ir ca mentalidade que vamos a todos os partidos, non? Saber que vai a ser outro partido niveladísimo, que temos opcións de gañalo se estamos ben e queremos ser optimistas e pensar en que facendo as cousas ben vamos a traer 3 puntos. Sí, a ver, para nós ten que ser un partido no que temos que estar a moi bon nivel en todos os aspectos, non? No defensivo, no ofensivo, no balón parado, nas transicións, porque é un rival que te vai a exixir un pouco de todo eso, non? Entonces, necesitamos un partido completo, un partido redondo, probablemente ese partido que se nos sale ben fora de casa, un campo tan complicado, nos vai a dar esa dosis de autoconfianza que ahora necesitamos, e temos que encaralo así, non? Como un equipo gañador, aínda que ahora non estés en ese momento, que esa mentalidade non cambie, polo menos eu non quero cambiar esa mentalidade e temos que ir con esa idea. Sí, repito, necesitamos ser un equipo que teña un moi bo nivel de concentración cando este sin balón, que sepa moi ben que quere facer cando está sin el, que sepa moi ben o que quere facer cando que teña personalidade para atacar, contraatacar e buscar tamén as debilidades do Marino, que as ten como todos. Necesitamos un equipo con personalidade, un equipo con esa rabia de querer gañar. Eu estou, repito, convencido e aposto 100% polo meu equipo. O fácil en estas situacións é botar balón fora, poñer excusas, a mí non me gusta, somos autocríticos, eu o primeiro, pero, repito, confianza no equipo a teño toda, sei perfectamente como traballan, repito, como afrontan cada semana. É complicado, pero estou convencido de que vamos a facelo ben e que vamos a tirar para arriba sí ou sí.